Teño dito tantas coplas e composto tantos casos de sucesos prodigiosos, finximentos, burlas, enganos, louvanzas ou vitupeiros, misterios e contos varios, que xa non sei o que digo despois de ter dito tanto. Pido, señores, licencia para representar a tan sentil auditorio unha letra popular. Un conto, meus queridiños, dunha zona tan sonada como a nariz dunha abella, desas que andan constipadas. A historia de Xoán Bonhome, modelo de caridades, que cos pobres compartía as farturas da fame, que por ir preto de Deus fixo con Deus en amaño, e o mesmo Deus enganou tras enganar o diaño. Que o pasen ben, señores, mentre o multi seu fago. Por Deus, por Santa María e polo Señor Santiago. Mira, Pedro, esa é a casa de Xoán Bonhome. Imos de calar e poñeremos en práctica o noso plan. Que iso, perfectus? Non sei. Xoán, Hermesita! Podo saber o que pasa aquí? Xoán, Hermesita, acodide! Que ocorre, perfectus? Por que verás, condenado? É salud. Fillo soio. Non é natural. E non será o fin do mundo. Piedade, señor. Kyrie eleison, Christe eleison, Kyrie eleison. Déxate de estremonías, meco. Mirade, dous peregrinos. Onde? A cola ves? Que raro que tinos a pispies. Veñan con Deus os romeiros. Imos camiño de Compostela e non temos cobixo onde pasar a noite. Veñan, que lle daremos pousada. Non faltaría máis. O que non temos é comida porque... Repartiremos, Hermesina. Non se molesten por nós. O que precisamos é tan só descansarnos das fadigas o camiño. Menos mal. Se non va moito a pregunta, de onde son os señores? Iso xa os saberás logo, meu amigo. Disculpen. Son, meco, Celesio! Que son eses chirros, Hermesina? Milagre, milagre! Que dis, muller? O que vire está cheo! De que? De todo! De restos de chouritos, de loncaítas enredadas nos daríos mesmo caselpes, de samóns, de cachuchas, de touciños de barrapaus, de queixos, de... Toleaches, Hermesina? Ven a ver que están. Eterno, Joan, glorificatus, xa máis vin semellante fartur. Eu ver non a vin, pero palpei e catei canto quixo. Levadme alí para
lle demarramaos. Que hai moito tempo que non lle ves nin a sombra un chou. Gracias, señor. Que te parece, Pedro? Fíxeche la boa. Anda, deixache de gollos e chante o talego das moedas de ouro. Imos alo en riba que buscaremos lo mellor o que pasa. O caso é que dende que vin engulipar eses papelicaldos sinto unha fame doente. Mestre, que presa tes? Souberas como de gol un poliño de tomateira cociñado por Hermesinda. Non se seas cangazo, Pedro. Teño unha garula que se me vai o coñecemento. Anda, que non podemos demorar. Imos logo. Este meu mestre sempre foi un bule bule. Ti crees nos milagros? Por que o dixen así? Porque dubido. E non será unha atrapallada. Un atrapallado, pois xa me explicarás como se puide encher o celeiro de súpeto de bobilis bobilis. E ti perfecto. Pois por un lado, sabes, e por outro, que queres que che diga? Outro tempo atre. E os romeiros? Fórose. Por qué? Non o sabemos, semellan xente extraña. Son porque que tabaos lle explicou para escorrentar en así as alancadas. Tal foi a pecadela que atasque este no montaleigo. Que era trigo? Ese. Moedas de ouro. Sí, das que caga o mouro. A ver, a ver. Oye, Hermesinda. Onzas del rei. Non as deixarían a manteta para probar na nosa honradeza? Male a ti, en varias teos miramento. Esas moedas non son auténticas. E como que sabes? Selasio. Ti, que entendes? Imos ver. Non houveses aí xertinguileo? Non ves como relocen esta entidea? Pero, ti ves lo relámpago? Pois claro que yo vexo. Vexo, Selasio, vexo! Aleluya, aleluya! Ah, Marco! Alecade unha desas moedas, que tamén son de Deus. Voándome, Santiño, que non sei tanto reto por te perder de vista perfección. Vai con Deus. Alvíntara! Alvíntara! Que isto son? Un milagre. Non será un soño, meu irmán? A onde vas? Cabo dos romeiros. A que? A levarse do taleigo. Con todas as moedas? Con todas as moedas. O cara que tanto reza. Te catas de las necesidades que temos nesta casa? Deus proverá. Non darás con eles. Manchen a misa en colso. Pillareinos polo atallo. Que babillolo es. A procurarlos ia. Por que se foron? Aquí teñen o taleigo que esqueceron. Son faltan dúas moedas Xa, que... xa o sabemos, pero non votamos por iso. Só vimos de visita. Ah, pois. Joan, nos non somos lo que aparentamos. Eu son Xesús de Nazaret e este é o meu discípulo Pedro. Se que andan a se coñaren de mí. É verdade! Viñemos ao mundo só para probarmos a túa dimensión de home de ben. E a fe que temos probas máis que sobeses de que és un santo varón, un home honrado e caridoso. Gardas as onzas de ouro e fai con elas o que se chantou. Señor, eu... Chito, que o mestrino non rematou. Quero concederche 5 cousas. 5 desexos a vivir. O que eu quixer? Pero, oye, non se che vayan a correr 5 barbadas. Señor San Pedro, moita chencha non teño, pero barbo non son. Ben, pois dirás. O primeiro desexo é... que ninguén poda gañarme o xogo. Concedido. O segundo desexo é... que cando me ensigan a se morrer, me mande a morte por diante e non por detrás. Ben, concedido. O terceiro desexo é poder ter chantado a que eu queira no lugar que eu precise e polo tempo que eu sinale. Que ando yo máis pánico. Non me interrompa, caráxola, que me encheu o entendemento e perdo o fío. Non a desubres, Pedro. Home son. Tens dereito a elegir as peticións que te máis queiras, mas teño que recoñecer que esta que ves de facer semella un tantiño raro. Se quere, deixámola. Non, non, a ver a porta. A cuarta é... que non permita que o diaño me faga trampullos no xogo. Que teima, teme prendida co xogo. Ben, só queda resta e derradeira. A derradeira é... que o Señor me conceda a facultade de empequenecer, ata me converter nun chuchumeco tan pequenexo como a un tiro. Que patachada. Ves, mestre, como este home está tolo de remate. Home, Joan, como é que queres virarte nunca casero? Non me dado tu pujate cando todos debecen por ter unha figura
sabe ben o que pide. Iso xa o veremos. Paula, xa vou. Tiro es, Paula. Xa vou. Onde poño isto? Detas aí. No chan, no, burra! Non sabes que está apestado polas pegadas de canto nos centros arnícola anda polo mundo? Detas enriba do pollo. Sí, señora. Señorita, Que? que me trates de señorita. Paula, non te parece que últimamente estou máis resovenecida nesta última tempada? Moitísimo, señorita. Tanto é así que non sei como ainda non encontrou un noivo. Non tanto como para iso, muller. Non tanto como para iso. Anda, arrecádeme o estarpe meilo para sol. Quimos a vila. Que trafego me impoñen as miñas abrigas da miña nova situación social. Que se suntanta na Sociedade Protectora de Mozas Escarriadas. Que se reunión no Pazo de San Vicento. Que se visita os rospeiros dos pobres de Santa Brígida. Que trafego, señor. Na máis chegar a vila, repartiráis entre os máis pobres esas lilaias. Estás poñendo o uniforme de chacha que te marquei. Sí, señorita, e para estar en corte mochila va que botar lle levado dos porcos, que me poño. Pos unha chispa de que te parta. Anda, tira de mediante, lecha. Está ben, señorita, non se encabuxe. Hermesinda, Que se te perdeu por aquí, perfectus. sabes que Xoan puxo monte no garito da vida? Se costa tolo. Tenedes como lle repiñan todo canto ten. Arrepeña e digan, perde cuidado, e quen arrepiña, elles valeiro petos meirantes. Son gatíos do país e teu irmán. E mira cos de trapoceiros, pero el dixe trampuños e gaña sempre. Hermesinda. Xata non, que volve a peste. Que queredes, cacualla? Que vayas a vila e traes a tu irmán para casa. E a escape, porque... Chega de estar coa noticia. Miña nía teus de vos perfectus. E contouche perfecto sobre os candas pallaxe pola vida? Non. Que rosteiros é ese? Os lingoreteiros din que Xoan ten pauto co demo. E os serrallantes, ademais, din que é bruxo. Deus diante. Eteria, a de Casiana, que ten zona de miga, anda retando pola vida, que voa con Xoan todos os sábados para asistir. Ambos dos escuchamos os bruxos. Con meu hermano? Non sei. Pero, que teria? A de Casiano? Pode cote con moitísimos homes. Tantos son as vos. Que esa debe ter a sexta castada. Velei ben Xoan, Onde foi que vos metestes, amigos? Estou canso de cachear por vos. que nos mandas? Quero que me axudedes a repartir esta moneda de cartos entre os pobriños. Tomad. E que non queden en un só pobriño sen esmola. Xa de paso, mercade algo para vos, que va de esparrapados que mesmo se vos ven as vergoñas. Mira quen foi a falar. Es que non te decatas de que andas feito brégoras? Sei, para un ano que non tira la puta testa nin para dormires. Yo, de que fastidio disfrazada de madame? Vestir como Dios manda. É que eu sou menos que a señoritingas da vila. Que va a ser menos, se mesmo se vellas unha delas. A que esperamos, compañeros? Ímonos. Queredes chupar de Sanciño? Adeus, amigo. E volvede cando se esgoten os cartos que levades. Dalle. E ti non sabes que cando se quita e non se pon, logo se ve fondón. Sei, pero tamén sei como reencher o fondón. E como? Volvendo a ver. Ti soga. Anda, Paula, apaña esos paquetes e vámonos. Mande. Vamos, Paula. Pero como que andes e non veis o camiño?
Es di, que queres? Que veñas conmigo. A onde? Chegou a túa hora, Xoán. Anda. Imos. Espéranos aquí a barca do Coronte. Faremos unha longa viaxe pola Lagoa dos Netos. Fermosa viaxe, pero eu non penso embarcarme nesta maré. Non me fagas rir, Xoán. É que non sabes que és fillo da morte. Ignoras que me pertence. Mesmo que me pertencen os reis, as nacións, os povos, a erva dos campos e a neve dos montes. Sei que non te decatas deste mido, que mesmo fun vencedora do Fillo de Deus. Ou se soporte a mí, que son omnipotente, que desperto convulsións de lecer nos funerais dos xefes de estado dos emperadores e nas guerras de exterminio dos povos. Descoñeces que se fan as guerras con penachos, bandeiras e música nun inxesto de despregues ceremónicos só para me render máis homenaxe a min? É moi certo, pero terá que agardar ata mañá, porque ainda non fixo no testamento. Por fin, que máis se ten un día ca outro. Agarrei ata mañá. Mira, para entendertes, sobe a esa figueira e non baixes ata que eu volva. Así descansarás, que boa partida se fai. Ficarei na figueira, pero non te demores moito tempo. Aí ficarás, que nen Cristo te baixará ata que eu o diga. De con isto xa se cumpriron dous dos desexos. Que veña a morte por diante e poder ter sentado a que eu queira, no lugar que eu precise e polo tempo que me mete. Veña, que se espalla atropelada, e cada mucho o seu penedo.
Onde metiche o meu sombreiro? Cal deles? O que tan branco que mesmo semella neve? O mesmo. Onde está? Fai un momentiño, cando saín, tiña o posto na cabeza. Quen? Vostede? Ai, tes razón, muller, tes razón. O que pasa é que con tanto desasosego xa non sei onde teño a cabeza. Que pasai fora? Esperar, non me dixo que íamos a vila? Ai, sí, muller, sí, que trasín. Hola, Paula. Os que faltaban. Que queredes? Falar con Hermesinda. Hermesinda, non vos quere ver a ningún dos tres aquí, ni a pintura. O que che temos que dicir é importante. Pois para tallo, que teño presa. Xon botou o garito. E que? Era esa a novidade? A novidade é que xente, moita xente anda revoltada contra ele. Será así para pagar yo o ben que lles leva feito. Que o que lle quere? Que lle esteiva a morte. Cóntame! Se están casi de viviren? Sei que así. Pobre súa. Nada se paga tan caro neste mundo como a bondade. Eu non lle da ceibaría, ainda que ás veces dá na mágoa, poleirado na figueira, deutadiño e cheo de cagadas de paxaros. E quen che manda a ti si sabes o que non te importa? Pois allí podes decir esos dos arrequichados libertadores. Que meu irmán se terá morte cando San Xoán vai o dedo. Boas tardes. Boas tardes, Simón. Que milagre por aquí. Veña a falar con Xoán, para que lle des outra morte. E pronto. Ves moi exigente e un chisco autoritario. O que veño é moi encabuxeado, porque xa me dirás ti que caráscolas pinta un enterrador sen mortos que enterrar. Busca cachollo! Teño de bondo para o enterrador. O xusto é que viva del. Ten razón, Simón. É que demos de traballo cada quen no seu. Porque o certo é que desde que Xoán secuestrou a morte, aquí non espicha ningún só cristiano. Non fina nin os máis postrimeiros moribundos. Pero vostede, doutor, non vive dos mortos, senón dos enfermos. De que se queixa? Queixome de que coa aquel de que xa non se lle tema a morte, se ninguén me chama a consulta, que máis dun mes que non lle beso cara a un cliente, moito menos a cruza unha peseta. O mesmo digo, don Ramonciño. Que vai boa que non cato ni unha misa, ni un enterro. E de misiñas polas ánimas benditas, ni migalla. De seguirmos así, pasaremos fame San Cristián e Mesía. Pasar en fame un cura e un san cristiano. Nunca tal se oído. Saben vostedes cantos testamentos levo registrados nesta última tempada? Serán poucos. Ningún, e digo eu, señor cura. Ese tal Xoán Bonome, el non será cousa do bebé. Por forza, señor notario. Por forza. Pois vaya pensando en que facer un desconxuro. Mellor será porlle pleito diante do Tribunal do Santo Oficio. Sí, que o encadeen na falcona da Inquisición. ¡Se castan tolos! Como usan a chachar este bruso? A un cristian bello como é meu irmán. Su irmán será que é meu irmán. É un derradeiro modelo de fe cristiana. Su irmán será todo santilorio do cristián que vostede queira. Pero soltan este mesmo intremorte hoxe de Troia. A modo está moi rabeou. Que lle pasa, dona Justina? Que lle pasa? Que me pasar? Que cando o camanduleiro do meu marido cheo de difafes e con máis anos que un carballo vello, estaba a piques de dar as boqueadas. E chega a nova do rauto da morte e que fai o meu cadallán? Pois ponse a comer e se beberes a troixe moixe. Arrentes de verme, ni que se arruina. E iso sí que non, porque xo lle Hermesinda que tirolle dos pelos a morte onde queira que estea. É dicir, que por H ou por B, por paso ou por nefas, todos os comparecentes aquí perxudicados exiximos de xeito unánime a liberdade da morte. Pois, como non vayan cabo do meu irmán, eu non lles podo valer. Anda, Paula! Vela aí vai, a nova ricadona máis periquitada que un pavo real. E ben, que facemos, señores? Irmos, e pronto, á procura de Xoán Bonome. Lixeiriñas, por favor. E digo eu, señor cura, ese tal Xoán Bonome, el non será masón. Por forza, señor notario, por forza. Que nos quere? Pois a cousa do trangueira e irmos a cousa feita, que botar un par de manos a tute no garito Ávila. Falei ben. Iso é falar, Selasio. Iso é falar.
velas. Pois, estora está vostede tan apagadiño que con traballo vexo. Por culpa da celestial envexa, se acabou con miña cintilante luz. É dicir, que lle cortaron a corrente. Algo por estilo. Dende entón, gosto das tebras e aborrezo a claridade. Coma os morcegos. Déixate de ler e se abren a porta. Está ben, xa vou. Quen dixo que é vostede? O diaño! Xesús! Padre retro, satanás! A mí con latinorio, su amo nome. Non te faga lo parvo, que ben sabe o que veño. Pois así, de súpeto... Mais se ven pola miña alma, cuido por la viaxe. Son cristiano, apostólico e romano. Tamén eu. No Vaticano non fai máis que falar de min. Son como da familia. O diaño católico? Xuro, xo. Carainas, como cambian os tempos. Que non ia dicir? E o rabo? Que rabo? Cal vai ser? O rabo co que vostede amedoñenta as mulleres. Iso do rabo dos cornos son simples entrevedas dos pintores. Serán antollos de pintores, pero por aquí ainda se di aquilo de non soltes ao diaño cando collas polo rabo. Varioladas, que falta de respeto. Iso pode ser certo, agora o que o veixo con tan semellante fasquía e co ben traxado que anda. Imos ao bravo. De onde saíron esas moedas de ouro que repartes con xeneroso dispendio? Enviaron máis do ceo para facer caridade, polo que, sentindo moito, non son de curso legal para vostede. Teñeme moi sen coidado as túas moedas. Todo o ouro do mundo non vale un pito para min. Ah, xa caí na conta! O que vostede quere é a miña alma. Non, por de agora. Pois, A morte! Quero que me entregue a morte! Onde tes? nesa horta. Vai por ela. Cá! Vai, che digo. Ou é que non te decatas os problemas pandes a plantexares coa súa detensa. Problemas? E graudos. Non só no inferno onde o paro total, sino tamén na gloria. Sabe lo que dixo San Pedro? Que dixo? Por culpa de semilla xoia de súa monome non entra un alma no ceo nin que ampurren. Dixo iso? Como ois. E Pedro, que fago que queira. Pero eu non estou disposto a transixir ningún día máis. Así que xa lle estás dando solta. Está ben, está ben. Non vai a ser eu a primeira e mortífera nova da súa seitura. Ainda que... Que te parece checarmos a un pauto? Que pauto? Chámelle trato, se quere. A ver, Xogolle a morte contra calquera das almas no seu poder. que xogas? Xogares conmigo? Pero ti non sabes, alma cándida, que xa máis ninguén me gañou o xogo. Non fai. Sexa, máis cunha condición. Cal? Que a túa alma entre no xogo. Non, iso non. Ahora nego te xuncras. A miña alma xa ten dono. Quen? Deus? A xogar, caguiñas. Vaite agora. Está ben. Xoguemos. Sentémonos aí. A que? O que vostede queira. O tute. O tute. Ergue carta. Un as. Un rei. Do eu e seste. Xoga. Arrastro de as. As 40. Arrastro de 3. 20 en bastos. O as de espadas. E o as de todas. Alto! Que es un rañal, Joan Bonome. Sen faltar, Perello, sen faltar. Imos ver. Non deu vostede as cartas? Dei, Logo, que rosma? Quere explique? quero, e vai o todo polo todo. Xogoche, a un chico unha morea completa de almas, mesmo a túa, contra a morte. E canto ven sendo unha morea completa? 1 millón? Mais, moito máis, 1 billón, Billón, con vez de boi morto. 1 billón. Atempédese. Deixarémoslo en 1000 millóns, parecelle? Vale, pero sen rayos sin trampullos. Sen faltar, fatudo, sen faltar. As 40, co 3 e co as, por mal que as xogues, nunca perderás. Que dis? Que teño as 40 co as e co 3. A moza. Sosegue, sosegue. A moza, caralla moza. De aquí está. Vasme dicir agora mesmo de onde tiraches o poder para me gañares a mí.
O mellor xogador deste mundo e máis lo outro, maldito cachimán. Vai outro despique, señor Xonfras? Tes ganas de tocar no birimbao? Meta a morte as almas onde che caigan. Pero ollo que te ia aliñar. Xúroche que te ia aliñar, bon home. Finalamos tus poderes, me pode que estés desenfeitizado. E quen vai ser o desenfeitizador que me desenfeitice? A nai que te pariu! Sen faltar, patudo, sen faltar. E agora, demos cunha ben por santigada esta partida. Vaya con Deus, señor Xonfras. Que por riba de cachondeo. Mira que mandarme a mí con Deus. Dábache así, gafón. Cumpriuse. O diaño foi quen de me facer trampullos, teño secuestrada a morte e conqueridas 1000 millóns de almas. Quixera ver o rebumbio que destora verá no inferno. Cos de monchiños se soltaren as almas ás carretadas, mentre se vean os prantos lastimeiros de toda a corte abismal. Pobre Xonfras. Xurei non chocar máis e así o farei. Se non vai a ser que a cobiza remate na maleza. Teño máis que deso vexo para satisfacer as necesidades dos pobriños. Así que, cruz e raya. Son bon home. Vostede por aquí, señor San Pedro. Onde ter a morte? E dalle, que perrencha colleu todo o mundo con esa señora? Non sabe que teño licencia divina para paralizar todo canto se me antolle? Sei, pero sabes ti o batifundio que acabas de montar co teu maldito xogo? A tanto chega o entretollo? A tanto que é o mismísimo Deus quen pide a liberdade da morte. Carainas, sendo así... Bos días, señor peregrino. Bos días, Paula. Apetecelle un chocolatiño mentres agarda polo señor Xoán? Ai, vai parar as carreiras, que non hai cousa que me gorente máis. Non sei por que será, pero en canto poño un pé nesta terra, entra unha carpulla que se me esvai a vista. Será porque estou a ton limbo de engolir ese empalagoso manxar dos deuses chamado ambrosía. Non máis pensalo, dame vascas. Ande, sente, e non o deixe enfriar. Isto sí que é gloria. Oye, señor, que turpada está a pobriña. Curta corazón vela tan chuchada e mesmo sinto remorso polo maltrato que che dei. Que calleira tes, Xoán? Non me ves comer? Anda, tírame de diante con ese espantallo. Ten razón. Tentarei limparlle o cativeiro e logo volvo. Serás un deus, picas estivo bámbara, tirame la patife. Vela aquí a ten. Ni fiña como un popiño. Ai, mi madrilla, que se virou toda. Bueno, home, que terei traballo na portaría. E a feixes. Sou coas almas que lle veño de gañar o diaño e xa ten máis que desovexo. Que cantas son esas almas? 1000 millóns. ¡Recristo! Este home mostra de perfidia. E a ver, como fago eu para acomodar a tanta xente de golpe? Más rayo te parta, bon home! Señor, veña correndo, Que ocorre, Paula? que acaba de correr el
Ali queda pobriña, tese fría como un carambo, mortiña de todo. Esa maldita zangamoina vingouse en miña irmá. Beati mortui, Guindomino moriuntur. Recuias que te empaque. Amén. Señor, acolle a alma da tua serva Armesinda no teu reino. No teu reino, Señor, recemos por ela. Señor, porque era corro refugio de indicentes, acolle a súa alma. No teu reino, Señor, recemos por ela. Señor, porque era nai dos pobres, acolle na súa alma. No teu reino, Señor, recemos por ela. Que Deus lle perdoe, pero tiña un xenio levado do demo. Sí, muller, que se tiña por señora da alta linaxe con unha marquesa desas de moito peregrino. Señor, porque era humildosa xebre mística, acolle a súa alma. No teu reino, Señor, recemos por ela. Ai, Paula, xa que viñeches, mira se tes por aí algún seropeco que arrefece molo corpo. Un agarrentiño. Pobre. Señor, porque era pecadora e lavou os seus pecados nas sagradas augas e están da penitencia. Acolle a súa alma. No teu reino, Señor, recemos por ela. Diz que defunta se acumichaba do diñeiro que su irmán arrecadaba para minorar a fame dos pobres. Sí, porque senón non lle sei os cálculos que malvadas e pastos en do trailalala. Pois unha de dúas, ou da sacumicha ou do trailalá, porque Xoán, en tocantes da súa casa, a virse do puño. Chito! Aquí teño. Ai, Paula, díxanos a botella. Para que andades en moito rico. Decho pagues en tiña. Como vais a consolar esta peloura? Señor, porque era como unha pombiña branca. Branca como a súa alma de solteira. Acolle a súa alma. No teu reino, Señor, recemos por ela. A min, o que máis me amolaba dela eran as súas runfas de grandeza. E que respingona era. Señor, porque era pura e transparente como a xeada. Acolle a súa alma. No teu reino, Señor, recemos por ela. A verdade é que era máis ríspida que un toxo. E o cabo, que conferiu xa a Móname con todas as súas caridades? Que agora hai máis ricos e máis pobres e que todo segue igual. Igual para todos acá que para esas tres lambezolas que xa non te va a cobechates na súa casa. E para as tres suripantas que os tres verbegoñas manteñen. O Xelaxo, o máis carnavado de todos tres. Chego a xentar a xura cos pobres con el precio máis nota 40%. Mala centella, xa non queda nin peina de color. Que facemos? Mudar de velorio, que neste xa cumprimos. Pois imos andando que bebo algo. Beati mortui, Guindomino moriuntur. Recuias que te empaque. Amén. E a cal velorimos agora? O de dos sinforiano, Marulán, que ali dan coñac. E anís. Do bo. E que virtudes, que excelencias ten o defunto que lle poidamos louvar nas ladaíñas. Excelencias a barullo, comadre. A barullo. Has un verdadeiro magnate. Recorda,
fillo predilecto de Valdepalleiro, o seu pobo natal. Presidente de 4 consellos de administración, alcalde perpetuo do noso concello, irmán maior da cofradía de San Eutimio, conselleiro de 7 sociedades anónimas. Queres máis? Abonda, comadre, que soco que dixeches ben gañado ten o ceo. Benvido, señor peregrino. Bos días, Paula. Veño a falar con Xoan. Pase, que está no sobrado. Non, que veño con presa. Dille que estou aquí. Agora mesmo yo lo aviso. Veño sen ninguna esperanza de que a Lapragoas de Bonome me entenda. Porque, se non o sabedes, o mestre dixo que Xoan neste entreto non foi máis que un instrumento. Pero ben que se aproveitou o fervellas berzas do evento. E Xoan é máis testán que unha besta das de Curo de Sabucedo. O seu mandar, señor San Pedro. Sabe a Andrómena teolóxica que acabas de mandar co teu maldito xogo? Andro que? Andrómena, ou lío, ou enredo, como a ti lle queiras chamar. Vale, pero que é iso da andrómena teolóxica? Porque se xuntaron alón riba moitísimos teólogos para dirimen o conflicto plantexado polo teu resgaste das almas. Ali estaban homes moi sabios e doutos, Tomás de Aquino, Gregorio Nacianceno e outros moitos máis. E que resolveron? Naquela internada, porque o intríngulis estaba en saber a onde irían as almas botados do inferno. O ceo. A merda, Mazaroco! Non ves que son almas condenadas? Entón, folios e máis folios, e cada quen, cansos de expoñer o seu punto de vista, e acordaron firmar un mamocreto coas conclusións. Que? Conclusións? Pois que te recoñecen como gañador de 1000 millóns de almas en xogo limpo. Home. En por iso Que? En por iso esas almas non poden entrar no ceo ni de choran. Deus bo do mundo 1000 millóns de corpos, os que lles asigna esas almas en gracia do bautismo. Cando esos corpos morren, esas almas pasan a outros corpos e a outros. E ala, a dar en voltas e máis voltas, ata cando? Ven con xuicio final. Ou sexa, que irán a parar a un inferno periférico de nova invención. Así é. Así, entre nós. Esta sentencia non lle parece unha patachada? En tal caso, o único culpable es ti. E menos mal que tes todas as peticións esgotadas, porque senón... Alto, que ainda me resta unha. Cal! A Navidad que era chiño. E que pretendes facer con esa derradeira patachada? Iso xa o saberás co tempo. Cuida que non sea unha das túas falcatruadas, Xoan, porque de ser así, e non entras no ceo mentre seu sexe o porteiro maior. Aí entrarei. Vaites o señor San Pedro, que ha routado, Xoan, non están nin el nin Paula. Xoan, andades que arredondar, a repartir caridades. Sen nós, agora deuselle por visitar enfermos e enterrar mortos. Mentres os seus leais amigos agardamos aquí pola mesquiñeta unha esmola. Vos crees que se pode tallar a miseria e trocar o mundo por haber de misericordia? Muller. Non sei se con vos tamén, pero comigo últimamente está feito un cutreño. Cada borracha, que vos cantos te levas tu gabo? É ben certo, canto máis válida, máis desagradecida. Válida eu! Ti, boinata, ti, vingadeira! Carachas, madame, ois que es colegas, falou a virolla, si me dan a de nombre e nuestra verse, o que todo o mundo sabe. Que dis? O que todo o mundo sabe son as rapiñotas que nas esmolas de Xoan fixestes ti e María acompaña. Para despois andar de festa por aí. E meco, non sei perfectus. Que llevas vos traedes en siglo de tromperada? Este sí que enriqueceu picando as uñas os naipes. Que maumeas, pendón? Me te vale cara a sarela. E ti, Castrón, por que non te apostas de nós e vais buscar Lazareto onde te buscar estas vexigas mouras que te roen alrededor do corpo? A chanta, coruxa e a xapaz. Andamos a procura de Xoan. Sabe onde está? Pero non sabe de lo que lle pasou? Non. Que foi? Que na
máis enterarse cun pato de xente rica formar a timba, ala vai Xoán a darse a sen encuadernar. Iso de meter mano tute de estar en coiros a todos aqueles ricachos foi cousa dun abrir e pechar de ollo. Deus axuda! O señor terma dos seus. Imos a ter cartos a mancher. Pois boa pantiña que fan, que eu ando sen patacón. Só, non rebuscar que ainda non rematen o conto. Pois acaba. Xa a partida estaba ao seu remate cando, de súpeto, a hermosa de Dios es Cristo, relocen navallas, desenfundase pistolas, armoreas e bocas, e son de non sentiño, como se nada, as 40 coas e co 3. E os da timba a berraren como condenados, tafús, fulleiro, bruxo. Nesto que arresa o rebulicio, zoan navallas, oense disparos, caen bocazos, chega a policía e todos a Falcón. E o remate? O remate. O xulgado que se pronuncia e sentencia do xuiz desterrando a Xoán por desordens públicos e actividades revolucionarias. Actividades revolucionarias. Así o dixo o xuiz. Como osa ese miña solla trocar a sociedade cando un despropósito? Que non sabe que sempre houbo, haberá ricos e pobres. Hai que atopar con ele antes que se vaya. É tan caridoso que mesmo agradecerá que lle valiremos a carteira. Chito, que ben Xoán. Grazas a Deus, Xoán. Venid aquí de pariu, Xoanciño. Deus cho padre. Bendito verte que trabanou. Deus te deu a feo, Santiño. Que non se che cansen as mans, Talibeiro. Mesmo semellan corvos. Semellarían pombiñas se houvese xustiza sobre a terra. Lle preparei algo de comer, ou é que non ten fame? Ningunha. Mira, xa que viñeches, fai un fato con todos os dados e barallas que atopes na casa e deixao no meu cuarto. Aquí xa non queda nada que facer. Que vai ser de mí sen vostede, señor Xoán? Anda, Pauliña, fía en Deus, que bello santo é. Xoán Bonhome entrou no ceo, pese os atrancos e as interquinencias de San Pedro, que motivaron a interposición do Pai Eterno, que sentenciou: Xoán, escolle no ceo o lugar que se chantolle, posto que ninguén gañou esa gracia con tantos merecementos, porque ti, esa amor, ti, esa caridade, ti, esa humildade,
E se a calota vexaches aquí, serás ensaltado. Mestre, podo utilizar a facultade de empequenecer que me concedeu o mestre Xesús de Nazaret? Podes. E Xoán foi minguando, ata converterse nun xoanciño tan pequerrecho como un grilo. Coñecedes a imaxe que representa o Pai Eterno, sentado sobre o seu trono, e sostendo na súa man dereita a bola terrestre? Sí, pois ata esa bola terrestre, hasta ese globo do mundo, gabeu Xoán Bonome. E ali, ben acochadiño e pretiño da cruz está, e ali estará por toda a eternidade. Séculos ten de vida este conto tan sonado, hoxe por nos adaptado e o teatro verquido. Non xulguedes con rigor, veñan palmas abundantes para nós, representantes, e tamén para o autor.